Senón un novo encontro de traballo con representantes e coa presidenta da Confederación de Empresarios de Ourense, un encontro que se enmarca na liña de diálogo permanente que mantemos porque compartimos que, dende logo, debemos traballar conjuntamente para impulsar as infraestructuras, esas infraestructuras que traen calidade de vida, pero tamén traen competitividade e xeran emprego en Galicia. E, como saben, xa non é a primeira xuntanza que temos, pero hai un compromiso, un dobre compromiso do goberno galego do presidente Feijóo en cuestión de infraestructuras e tamén, pois, pensando na provincia de Ourense, por unha banda, impulsar esas infraestructuras necesarias da provincia por parte da Xunta de Galicia, en segundo lugar, pois, esa defensa lexítima dos intereses de toda a provincia de Ourense ante o Estado, estar vixiante sobre as infraestructuras dependentes do Estado. Vamos a empezar para que nos escuchen. Buenos días y muchas gracias a todos y a todos por asistir hoy aquí. Gracias a la consejera.